Benvidos un venres máis á Senda Cultural. As restricións da Xunta de Galicia pola crise da Covid cancelaron moitos dos eventos que estaban programados para esta fin de semana na nosa provincia. Así é todo, hoxe traemos vos diferentes exposicións que están repartidas polas Rías Baixas. Comezamos con dúas que están dispoñibles no Museo de Pontevedra. Comezamos a senda no Museo de Pontevedra porque ali continúan dispoñibles dúas exposicións. A primeira é a de Debuxantas, unha mostra que recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. En total, preto de 130 obras de 40 ilustradoras que van dende as pioneiras de finais do século XIX ata as máis modernas da década de 1990. As comisarias da mostra son Marta González Orbegozo e Xosefina Alix. A segunda exposición dispoñible no Museo de Pontevedra é a de Leopoldo Nóvoa. Esta mostra naceu con motivo do centenario do nacemento do artista. A exposición reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa traxectoria creativa. Dende os seus primeiros anos en Uruguai e Argentina, pasando pola súa estadía en París e rematando coa súa etapa na Armenteira. A comisaria desta mostra é Rosario Sarmiento. As dúas exposicións estarán abertas ao público ata o 30 de setembro. Achegámonos agora ata o Pazo da Cultura de Pontevedra, porque ata o 27 de setembro estará dispoñible a exposición Morquecho 2000-2020. Unha mostra que ten como fío conductor a querenza deste pintor por plasmar o percorrido ao longo destes últimos 20 anos. Todo a partir das viaxes levadas a cabo por países como Marrocos, Finlandia ou Berlín. Todos os que se acheguen ata este Pazo da Cultura poderán gozar da evolución plástica e cromática de Morquecho a través de 150 pezas. E do Pazo da Cultura pasamos á Alameda de Pontevedra. Ali podedes visitar dúas exposicións. A primeira é Memoria dun confinamento, unha mostra que foi creada con 15 fotografías realizadas por varios veciños e veciñas da cidade durante os meses de confinamento. A segunda mostra titúlase 60 días da alarma e trátase dunha exposición do fotoxornalista Ramón Leiro. En total, 30 fotografías que resumen á perfección como viviron os pontevedreses esta pandemia. Dende os sanitarios, pasando polos traballadores dos supermercados, ata os membros de Protección Civil. Deixamos Pontevedra e achegámonos agora ata Cambados, porque ali hai dispoñibles dúas exposicións, unha de Santiago Ibáñez e outra de Manolo Paz. No Pazo de Torrado permanece aberta a mostra Foz, unha exposición de Santiago Ibáñez na que o pintor andaluz escolleu obras de diferentes temáticas e etapas. Un rostro humano, paisaxes, animais e incluso unha montaxe con caixiñas recicladas coas que Ibáñez pretende abrir unha ponte entre o norte e o sur de Europa. A exposición estará dispoñible ata o 20 de setembro. Tamén en Cambados podedes visitar esta mostra de Manolo Paz. Os Mares do Mundo presenta un conxunto de 4 bloques coloridos elaborados con redes rescatadas da reciclaxe. Achegámonos agora ata Poio con outras dúas exposicións. A primeira está dispoñible no Mosteiro e a segunda no Centro Cultural Xaime Illa de Rasó. Rematamos a senda de hoxe no Concello de Poio. No Mosteiro podedes gozar da mostra de Diego de Giraldez, unha exposición formada por 15 cadros e unha escultura e baseada na corrente NAS, naturalismo, abstracción e surrealismo. A exposición estará dispoñible ata o 15 de outubro. E no Centro Cultural Xaime Illa de Rasó podedes visitar esta mostra. Transitar a ruína é unha exposición de Neve Seara inspirada en Bosque Vermello, unha das obras da escritora e poeta de Combarro, Tamar Andrés. A mostra inaugurouse con motivo do 10º aniversario deste centro cultural
e estará dispoñible ata o 25 de setembro. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis eventos e con máis cultura. Ata logo!